O Sergas realizará un cribado mañá martes con inscripción voluntaria para mozos de entre 16 e 35 anos da comarca do Carballiño e tamén do concello de Avión. O Concello do Carballiño anima a empresas autónomos a solicitar as axudas municipais pola COVID na última semana de prazo. Espazo Común presenta unha moción para que se elabore un plan municipal de prevención de conductas aditivas. A Asociación contra o Cancro Infantil e Xuvenil Daniel Prado Lamas de Beariz busca captación de socios e divulgación dos seus obxectivos. Ola, que tal? Moi boa noite a todos. Comezamos, como xa é costume, repasando a evolución da pandemia do coronavirus nas comarcas do Carballiño e do Ribeiro. Continuamos a dar malas novas porque, a pesar de que hoxe mantemos o número de contaxiados na vila do Carballiño, nos 92, os demais concellos en líneas xerais continúan a aumentar o número de contaxiados. No Ribeiro chama atención a baixada de casos activos no concello de Ribadavia ata os 26. Pola contra, o concello de Avión iguala esta cifra. Prácticamente xa non hai concellos nestas dúas comarcas en rexistrar casos de COVID. Únicamente un concello en cada comarca continúan libres da enfermidade. Segundo a última actualización do Sergas sobre os casos activos por COVID na nosa contorna, a comarca do Carballiño suma 137 contaxiados, son 21 máis nesta fin de semana. O concello do Carballiño presenta hoxe 92 casos activos, son os mesmos ca onte, pero 12 máis durante a fin de semana. Boborás sobe un caso hoxe ata os 12 contaxiados. Maside sobe 3 casos ata os 10 positivos. Beariz baixa un caso ata os 8. Oirixo sobe un caso ata os 7 casos activos. San Cristóbal de Cea mantén 4 positivos. San Amaro e Piñor contan con 2 casos cada un e Punxín é o único concello libre de COVID nesta comarca. No Ribeiro, a situación hoxe é moi variada. Ribadavia baixa os 26 casos activos, son 5 casos menos ca onte. Avión mantén a mesma cifra que tiña onte domingo, pero son xa 26 casos activos, igual que Ribadavia, cunha suba moi pronunciada nos últimos días. Leiro mantén 7 casos activos, igual que Carballeda de Avia. Arnoia baixa un caso ata os 4 positivos. Cenlle sobe un caso ata os 3 contaxiados e Cortegada e Beade manteñen 2 casos cada un. Castrelo de Miño é o único concello libre de COVID nesta comarca. Todos os concellos das dúas comarcas, salvo Ribadavia e o Carballiño, están no nivel medio baixo polo de agora. Ante o incremento dos casos de coronavirus na comarca do Carballiño, o Sergas vai a realizar un cribado mañá pola tarde. A inscripción é voluntaria e debido tamén ao incremento de casos que se producen no concello de Avión, amplíase ata este concello tamén as posibilidades de que os seus xóvenes se inscriban neste cribado. A situación de novos contaxios na comarca do Carballiño preocupa ás autoridades sanitarias. Un único concello está libre de COVID e os demais medraron exponencialmente na última semana. Se tes entre 16 e 35 anos e vives nos concellos da comarca do Carballiño ou no concello de Avión, mañá martes día 20 pola tarde no pabillón polideportivo Paco Chao vais a realizar un cribado voluntario. Haberá 3.000 prazas para realizar a proba. As inscricións poden facerse voluntariamente a través dun enlace de o Sergas Coronavirus no apartado dos cribados e do rexistro. Vai a recibir a persoa que se inscriba unha SMS de confirmación. É moi importante ter actualizado o teléfono de contacto en eSaúde e pódese ver a cita na app Sergas Móvil. Bueno, é unha explosión generalizada en toda España, en toda Galicia e en todos os concellos, evidentemente. O caso do Carballiño, bueno, pois é preocupante. Para a semana que ven farás un cribado de 3.000 persoas no pabellón Paco Chao,
un cribao que eu lle pido a toda a xuventude pode ser mediante autocita, é dicir, abrindo unha páxina que xa te permite inscribirte, que está colgada no Concello e que saldrá en breve. Farei un chamamento á cidadanía para que participe. Cantos máis participemos e máis asintomáticos detectemos, pois máis posibilidades temos de loitar contra esta nova ola. Galicia continúa a alza no incremento dos casos activos de coronavirus. Hoxe superamos os 11.000 casos activos. Na área de Ourense, Verín e o Barco de Valdeorras as cousas non van millor. Hoxe pasamos a barreira dos 2.000 casos activos. Preocupa tamén a idade das persoas ingresadas nos hospitais, porque subiu considerablemente. Se hai unhas semanas falábamos dunha idade media dos ingresados de 37 anos, hoxe estamos a falar de preto dos 60 anos de idade. A comunidade galega rexistrou hoxe 963 positivos novos, un ritmo de novos contaxios que descende con respecto aos últimos días, aínda que segue a ser moi alto. O número de casos activos de coronavirus en Galicia hoxe é de 11.086, unha cifra que ascende en máis de 2 milleiros de casos nesta xornada. Do total de pacientes positivos en Galicia, hai 7 máis nas unidades de cuidados intensivos, ata os 21, e 37 máis nas unidades de hospitalización en planta, ata os 119. Na área sanitaria de Ourense, Verín e o Barco de Valdeorras, a xornada presenta unha cifra similar á de onte. A provincia rexistrou hoxe 109 contaxios novos, restamos as altas e os casos totais subiron ata os 2.014 casos activos. Os hospitais hoxe presentan un ascenso nos ingresos. Temos 11 persoas máis hospitalizadas en planta nos 3 hospitais da provincia, ata as 15 e unha máis nas UCIs, ata as 4. Preocupa o aumento da idade media destes pacientes, preto dos 60 anos, cun 40% de persoas maiores de 70. Pois sí, a situación epidemiolóxica da área sanitaria comeza a ser moi preocupante, con máis de 2.000 casos activos, con un número de casos que multiplica por 10 os existentes a principios do mes de xullo, e con unha distribución pois que nestes momentos deixa tan só 16 dos nosos 92 concellos sen casos activos. Fundamentalmente, esta concentración de casos prodúcese en 3 comarcas fundamentalmente, que son a área que conforman Ourense e Barbadás, que concentran o 65% dos casos, pero paulatinamente se vai extendendo aos concellos limítrofes, e igual acontece cos concellos do Barco e do Carballiño, onde se está a producir tamén un aumento dos casos activos nos concellos limítrofes. Para intentar seguir buscando estes casos activos asintomáticos, teremos senllos cribados que se realizarán hoxe para a comarca de Ourense en Expo Ourense e mañá para a comarca do Carballiño no Pazo Paco Chao. O Concello do Carballiño anima a empresarios e autónomos a solicitar as axudas municipais pola COVID, na que é xa a última semana de prazo para pedilas. Esta semana, o próximo xoves, exactamente, será o último día para solicitar as axudas derivadas pola COVID-19 do Concello do Carballiño. Dende a Administración local animan a todos a que presenten a solicitude en forma e tempo. As axudas finalizan este próximo xoves. Bueno, pois dicir que todos aqueles que traten de acudir cuanto antes a elas, porque, como ben sabedes, para aquelas son axudas para aqueles que sufriron o peche temporal ou total durante esa data, durante esa época, que, bueno, ben ditaminada, como ben dixen, pola Xunta de Galicia. Desde o Servicio de Orientación Laboral do Concello do Carballiño, 2 traballadoras están continuamente coas axencias, coas persoas que asesorando, dicíndolle como teñen que facer as cousas, e que, por favor, que presenten ben as cousas para que despois xa non haxa problemas nin inconvenientes para que non poder dalas e adjudicalas, e que opten aquelas tamén aquelas persoas que saben que poden telas e non trabucar a administración, porque verdadeiramente o que fan é perxudicar o resto da xente que ten dereito a elas.
Os gastos subvencionables están orientados a dar apoio para o mantemento da actividade e reducir as consecuencias económicas derivadas das declaracións dos estados de alarma e a necesaria adaptación á nova realidade provocada polo COVID-19. Os límites máximos de subvención por beneficiario serán de 1.000 euros. Esa cantidad que por segunda vez o Concello de Carballiño pon en marcha, pois bueno, somos concellos que verdadeiramente pois esa aportación que se fai ao comercio e a hostelería e os autónomos en xeral, pois somos un exemplo que nos copiaron outros moitos concellos en eso, en outras cousas, e que todavía vamos a estar aí apoiando. Esperemos que dunha vez por todas pois podamos salir desta maldita pandemia que temos encima e que recuperemos pouco, pasiño a pasiño, a nosa economía. Por favor, tamén lle pido a todos os ciudadanos xóvenes, medianamente xóvenes, maiores, todo o mundo, que sexamos conscientes do que nos estamos a xogar e que dependemos única e exclusivamente de nós mesmos. Entonces, por favor, conciencia, as normas tamén que nos as ditaminen claramente, que os concellos estamos a sufrir moitas veces, ou a policía está a sufrir acosos e cousas de que verdadeiramente pois non se dá chegado a todo. Entonces, oye, por favor, que as cousas que queden clariñas, porque cuanto máis claras quedan para todos. Repito e reitero, conciencia a todos, porque estamos en unha situación crítica. Espazo Común do Carballiño vén de presentar unha moción para que o Concello elabore un plan municipal de prevención de conductas adictivas. En pasados días foi presentado no Concello do Carballiño un estudo que detalla situacións altamente preocupantes sobre comportamentos dunha parte da xuventude da vila. O alcohol e as apostas son os principais problemas entre a xente nova. Para Espazo Común faise urxente tomar determinacións dende a institución municipal para axudar a paliar esta dinámica que pon en risco a saúde e a economía de moitas familias. Temos de presentar unha moción, unha proposta de Espazo Común para que dende o Goberno Municipal se tome moi en serio ese estudo que eles mesmos presentaron hai menos dun mes, no que se nos indica, o que trasluce que hai certo problema, en maior ou menor medida, pero un problema evidentemente social, pois cos efectos das condutas adictivas, sobre todo pensando na xuventude, non? É fundamental que as administracións, comezando pola máis cercana, pola máis pequena, que é o Concello, a que está máis a carón dos veciños, se tomen medidas, porque dende ese estudo queda moi patente que cada vez máis é frecuente ou habitual, desgraciadamente, que entre a xente nova xa unha relación demasiado intensa co alcohol ou un hábito demasiado frecuente de xogar, apostar e demais. Como digo, convinte que se tomen medidas, non parece o camiño que tomou o goberno máis serio, non é moi fácil de entender pois que a persoa que presentara o estudo fora o propietario da única casa de apostas que hai no Carballiño, non? Que debía haber seguramente máis concelleiros para presentalo, sin reprocharlle nada da súa actividade profesional, por suposto que é completamente legal e non temos nada que dicir, pero se estás falando de que hai un problema con algo, pois unha persoa que precisamente no Carballiño exemplifica de alguma maneira ese sector, non parece o máis adecuado para esa presentación. Ante esta situación, Espazo Común presenta unha moción na que piden ao Concello que elabore un plan municipal de prevención de conductas aditivas, no que se establezan dende charlas a escolares ata un plan para o reforzo das instalacións deportivas e dispositivos de vixilancia e información, entre outras moitas medidas. Entonces, bueno, pues a nosa proposta, lógicamente, busca ser constructiva, busca que eles mesmos sexan conscientes da importancia desta cuestión na sociedade, porque isto que trae despois son moitísimos problemas económicos e de saúde no seno de moitos fogares, que eles o tomen en serio e que entre todos podamos construir un plan para previr, para informar, para axudar a que isto no futuro pois non vai a ser unha lacra como agora está sendo no noso pobo, polo menos. A Asociación Bearicense contra o Cancro Infantil e Xuvenil Daniel Prado Lamas busca a captación de socios e divulgar os obxectivos da súa asociación.
A Asociación Daniel Prado Lamas contra o cancro infantil e juvenil vai a proceder durante este mes de xullo e tamén agosto a facer unha campaña de captación de socios e de divulgación dos seus fins. O fin principal desta asociación é a loita contra o cancro infantil e juvenil en todas as posibles modalidades coñecidas. O alcalde de Beariz, Manuel Prado, fálanos hoxe sobre as actividades que organizan. A idea da asociación xurdeu dun grupo de veciños, non? Que no seu momento me plantexaron, porque como Daniel Prado era meu fillo, pois pediron autorización para poder usar, autorización tanto miña como da miña dona, para poder usar o nome de Dani para a dita asociación, porque de alguma maneira Dani pois, supuxo un símbolo, non? Na loita durante 4 anos contra esta maldita enfermedade que é o cancro. Entón houve unha reunión, levantouse unha ata fundacional, era de novembro do ano 2019, en febreiro de 2020 esa asociación registrouse, douse de alta no registro das asociacións, pero atopámonos despois co tema da pandemia, non, que paralizou de unha maneira todo tipo de actividades. Este ano unha renovación da xunta directiva, entón tomouse a idea de facer unha labor de captación de socios, porque xa hubo, digamos, bastantes persoas que manifestaron a súa intención de ser socios, entón o objetivo é mes de agosto, xullo e agosto, labor de captación de socios, e a partir de setembro, pois, lóxicamente, empezará, ou xa planificarán os traballos a realizar, e xa se empezará a actuar. En o capítulo de sucesos, un mozo falecía afogado esta pasada fin de semana no embalse de Castrelo do Miño. Como consecuencia, cancelábase a regata e o inicio do catamarán. O suceso ocorría de madrugada entre o sábado e o domingo desta pasada fin de semana sobre as 2 da mañá. O mozo traballador da hostalería, unha vez que acabou a súa quenda de traballo e xunto coa súa parella e un par de amigos, decidiron darse un baño no embalse. O mozo faleceu afogado e ata preto das 8:30 da mañá do domingo non era localizado o seu corpo sen vida despois de activarse un operativo de busca. A regata prevista para esa mesma xornada quedou suspendida e tamén a primeira xornada do catamarán. A Xunta comeza esta semana novas tarefas de roza e limpeza nas estradas autonómicas das provincias de Pontevedra e de Ourense. A Xunta ten previsto iniciar esta próxima semana novas obras de roza e limpeza nas marxes das estradas autonómicas das provincias de Ourense e Pontevedra. O Ministerio de Infraestructuras e Mobilidade renovou a cesión á empresa pública SEAGA para realizar tarefas de control de biomasa nas marxes das estradas autónomas das 4 provincias. No marco destas intervencións, este luns comezaron as obras na estrada O801 no tramo de Ribadavia e Pontebarxas e na variante de Marín a VG 4.4 en Pontevedra e Marín. O Bloque Nacionalista Galego lamenta un paso atrás. Din que o feito da suspensión dos trens na vía do Miño pois ten como consecuencia tamén a supresión do paso do tren por Ribadavia. Dende hoxe os trens que fan o percorrido entre Vigo e Madrid van deixar de circular pola chamada vía do Miño, que une Vigo e Ourense pasando por localidades como Ribadavia. Os trens entre o sur galego e o interior da península deixan de circular pola vía Vigo-Ourense para facelo polo corredor atlántico entre Vigo e Santiago e continuar cara a Ourense. O Bloque Nacionalista Galego considera que esta realidade vai contra o transporte público, contra as comarcas rurais do interior galego. Eso vai provocar unha menor utilización do transporte ferroviario. Este sábado, Raquel Piñeiro presentou a súa primeira novela, Albania, e fixo con acompañamento musical de Guezos e de Isidro Vidal, nun marco incomparable no anfiteatro da Veracruz do Carballiño. Este sábado, na Praza da Veracruz, Raquel Piñeiro presentaba a súa novela Albania, nun evento cultural acompañado con música do grupo ourensán Guezos e o carballiñés Isidro Vidal. O seu libro non é novo, pero si a tradución ao galego que foi escrita neste pasado ano.
relevantes da novela é o ecoloxismo. Mark Morris, un dos personaxes principais, compón unha canción tras coñecer a Rossano Ercolini, un mestre de primaria que hai máis de 2 décadas conseguiu frear os plans de construción dunha planta incineradora de lixo en Campanori, Italia, e creou, coa axuda do Dr. Paul Conet, o plan Cero Residuos. Hoxe en día, este proxecto está a ser imitado en abondosas municipalidades do mundo. Estivo acompañada tamén por Óscar Gonfer, que puso a explicación do aspecto arquitectónico recollida nesta obra, e o arquitecto municipal do Concello de Maside. Letras de Albania convídante a unha paisaxe pola nosa bisbarra a través da historia e dos nosos costumes. O lector acompañará os nosos protagonistas pola nosa vila, camiñando dende a estación de tren do Carballiño ata o Muiño das Lousas. Durante a camiñata, Alba Ferreiro falaralle ao violinista Jack Schwartz de moitas das nosas tradicións, entre elas a orixe da nosa festa do pulpo. No Rueiro a pé atópanse coa igrexa da Veracruz, do arquitecto Antonio Palacios, coa capela do Sagrado Corazón e co gran balneario do Carballiño, obras do bearicense Daniel Vázquez Gulías, e tamén coa Praza de Abastos, do alaricano Manuel Conde Fidalgo. O novo cine de Leiro ofrece para os próximos días película para os máis pequenos e tamén humor coa película Operación Camarón. Nunca se van a creer que soy uno de ellos. De eso me cargo yo. Ata o próximo xoves, o novo cine de Leiro ofrece unha dobre carteleira. Por unha banda está o filme infantil Spirit, que se poderá ver ás 6:15, e por outra banda chega Leiro o humor co filme Operación Camarón, que se poderá ver ás 8:30 da tarde. Está la Lucy, nuestra manager. Este es el plan. Nos deportes, o Rally de Ourense celebrouse esta fin de semana, pasando ademais pola nosa contorna e coa victoria de Cohete Suárez. O Rally de Ourense, que se celebrou esta fin de semana coa participación de 80 pilotos, tivo o seu centro neurálxico na capital ourensá e celebrouse tamén nos concellos da Peroxa, Moeiro, Carballiño, Allariz e Toén. Na nosa contorna, os aficionados puideron desfrutar de él no seu percorrido por Maside, a Saleta ou a Igrexa da Veracruz. José Antonio Cohete Suárez fíxose coa victoria logo de varios anos rozando o podio. Mañá martes no Carballiño teremos menos diferencia entre o tempo da noite e do día, posto que as mínimas van a subir ata os 15 graus e as máximas baixarán ata os 31 graus de temperatura. O día vai amencer igual ca hoxe, con algo de néboas e nubes, pero despexarán ao longo da mañá. Despois, a última hora da tarde, volverán os intervalos nubosos. Tamén no concello de Ribadavia vai haber unha baixada das temperaturas máximas para mañá martes ata os 31 graus, mínimas que suben ata os 17 graus de temperatura. Os ceos van a estar principalmente despexados, pero con alternancia de nubes e claros.
A pesar da baixada de temperaturas que teremos para mañá, tanto nos concellos da comarca do Carballiño como nos de Ribadavia, imos a estar máis ou menos en torno aos 30 graus de máxima durante toda esta semana, pero xusto para fin de semana, venres, sábado e domingo, teremos unha nova baixada das temperaturas máximas ata os 21-22 graus e temos tamén precipitacións, así o informa a Axencia Estatal de Meteoroloxía. Agardamos que, como estamos a luns, vaya cambiando o tempo e que empurremos un poquinho esas nubes e esa choiva e que nos deixen o bo tempo alo menos ata o domingo. Iremos actualizando, xa saben, todos os días a predición meteorolóxica. Rematamos aquí xa o noso espazo informativo. Agora lles deixo con María Muleiro, o programa de entrevistas a Cotío. Hoxe vai nos acompañar o alcalde de Beariz, Manuel Prado. Poden seguir informándose, como sempre, na nosa página de Facebook e tamén no periódico digital www.badalnovas.com. Facemos un último repaso das novas máis destacadas da xornada e nos despedimos ata mañá. O Sergas realizará un cribado mañá martes con inscripción voluntaria para mozos de entre 16 e 35 anos da comarca do Carballiño e tamén do concello de Avión. O Concello do Carballiño anima a empresas autónomos a solicitar as axudas municipais pola COVID na última semana de prazo. Espazo Común presenta unha moción para que se elabore un plan municipal de prevención de conductas aditivas. A Asociación contra o Cancro Infantil e Xuvenil Daniel Prado Lamas de Beariz busca captación de socios e divulgación dos seus obxectivos.